vicerreitor, vicerreitora, autoridades presentes, amigos e amigas, e desde logo a Cámara de Comercio moi agradecido. Eu confesoulles unha cousa, veño con frecuencia estas charlas porque me parece que é un acerto, a pluralidade de xente que ven aquí. Eu creo que o tino a hora de seleccionar as temáticas e as persoas, sobre todo, que son máis importantes incluso que os temas, pois é algo que me atrae e veño con certa frecuencia. E tamén teño que dicir que xa hai algún tempo, escoitando, non recordo a quen, pensei, a mí gustaríame falar aquí tamén. Pensei, non, de verdad, pero non dixen nada, non me atrevín, non? Pero sí que me quedou na cabeza. E un día Fernando chamoume, quixo falar comigo un rato, tal, e entre as cousas que me dixo, para sorpresa miña, foi precisamente o de facer unha destas charlas. E a verdad que me agradou un montón, porque, bueno, cando se cumplen os desexos de un, pois hai unha alegría importante. Pero ademais hai dúas cousas que me parecen especialmente relevantes. Primeiro, a min gústame, lóxicamente, contar o que sei, e se iso é útil para os demais, pois mellor, é a nosa obriga, non? Os que somos docentes temos a responsabilidade de facelo. Facelo nunha interfaz co mundo da empresa e, por tanto, con todo o que se ramifica no conxunto da sociedade, eu creo que é outra obriga dos académicos, non? Temos que transmitir ben o que sabemos, investigar con maior impacto posible, pero non só impacto en produción científica, en dar a coñecer aos demais aquilo que descubrimos, inventamos, etc., senón tamén a postre tamén impacto no tecido productivo. E, bueno, facer unha Cámara de Comercio de Santiago pois é unha forma tamén de falar aos veciños. Efectivamente, eu nací nas Pontes, despois me criei na Coruña, agora son de aquí naceron os meus fillos, aquí coñecín a miña muller, os tres andan por aí. A miña muller é pequena, entón non a vexo. Os nenos xa son máis grandes que a min, ese se destacan. Entón, me sinto moi daqui. Falar aos veciños, pois, é como estar entre amigos obligados a escoitar pois algo que é unha paixón para mí, que a miña profesión, en particularmente o ámbito da inteligencia artificial, que, por certo, xa falábamos, está absolutamente de moda. Comento unha anécdota que comentei hai pouco. Cando eu creei o grupo de sistemas inteligentes que dirixo, pensei nun nome. A mí gusta pensar ben os nomes das cousas que me afectan. Descartei chamarlle grupo de inteligencia artificial, porque en ese momento, estamos falando dos anos 90, non era cool. O sea, era un ámbito relevante da investigación, pero non tiña apenas impacto na sociedade, impacto real no mundo da empresa. Entón sonaba algo como moi esotérico, non era un nome, non me pareceu un nome con gancho, con marketing, non? Entón dixen, pois, de sistemas inteligentes, e así quedou. Pero hoxe, desde logo, se o renomeamos, agora xa é máis responsabilidade casi dos que lideran o grupo que a miña, pero sí que podríamos chamarlle perfectamente inteligencia artificial, porque isto hoxe vende moito. E vamos a ver por qué. Voulles intentar decir algunha das cousas polas que vende e polas que nos temos que ocupar, e algunhas delas preocupan. Bueno, quixen empezar con unha pregunta. Puxenlle o título: como vai a cambiar a túa vida a inteligencia artificial? E quixen poñer unha pregunta porque de momento as máquinas sobre todo nos dan respostas ás preguntas que nos facemos, pero seguro que chegará un momento onde serán capaces tamén de facerse preguntas e facernos preguntas. Entón, vámonos a ir acostumbrando en este sentido. Voulles a falar primeiro da evolución do natural e a revolución do artificial, do sintético, que en definitiva nesa revolución está tamén o mundo da inteligencia artificial. De que facemos todavía mellor as persoas, facemos especialmente ben, e o que non, e ao revés, o que fan especialmente ben as máquinas e o que todavía non, pero van mellorando. Nós non melloramos tanto. De que nos deberíamos de ocupar máis, porque hai aspectos preocupantes, efectivamente, en calquera ámbito, pero este é un ámbito que afecta de modo moi directo, cada vez de modo máis intenso, a vida incluso doméstica, desde logo a vida profesional. Falarei moi especialmente do tema da automatización intelixente, de como a inteligencia artificial está afectando e vai afectar ao mundo do emprego.
Se me queda algo de tempo, pero xa serán simplemente pinceladas das armas intelixentes e da superinteligencia. A superinteligencia é unha disrupción tecnolóxica. Sería o momento donde teñamos máquinas que, de modo xeral, que globalmente sexan máis competentes que nós. Xa as temos en moitos ámbitos, pero son parcelas moi específicas e non podemos, desde logo, de momento, decir que ningunha máquina, ningún sistema artificial ten unha intelixencia xeral mínimamente comparable ao dun ser humano, non? Non recordo ben se foi no ano 2000 ou no ano 2001. Sei que me fixeron unha entrevista e unha das preguntas que me fixeron me sorprendeu, porque en aquel momento non se falaba desos temas. Me dixeron, cando imos a ter coches sin conductor? Eu, que son como alguén que citaba o reitor, que esta mañán deu unha conferencia, non vou a dar o nome, que dixo que respondeu a todo, absolutamente a todo, daba igual o que lle preguntaran, eu son algo así tamén, polo menos no meu campo. Entón dixen, pois, eu non traballo nese campo, no campo dos coches autónomos ou dos coches sin conductor, ou como queramos chamales, non? Pero, bueno, de lecturas, de saber un pouco como se estaban movendo as cousas, dixen, nunca antes de 25 ou 30 anos. Nunca antes. O sea, nunca antes, por tanto, do ano 2025, 2030, probablemente posterior ao 2030. Bueno, para a miña non satisfacción, porque non se satisface con estas cousas, pero para reafirmar de algún modo o meu convencimento, 2 ou 3 anos despois, no 2004 en particular, a Axencia de Defensa, eufemísticamente chamada Defensa de Estados Unidos, DARPA, convocou un concurso para ver quen tiña, digamos, a mellor tecnoloxía en coches autónomos, que xa había pois, algunhas universidades, centros de investigación, singularmente en Estados Unidos, que estaban a traballar, bueno, con algúns resultados incipientes, pero moi atractivos neste tema, non? Bueno, fixo, foi básicamente, por resumir, se trataba de percorrer uns 240 km, 150 millas, por unha interestatal entre California e Nevada, por o desierto do Mojave, de modo absolutamente autónomo, de acordo? E o gañador, o que chegara primeiro, recibiría $1.000.000, digamos, como impulso, digamos, a súa investigación. Non sei se foron 14 ou 15 equipos os que se inscribiron, e este foi o gañador. O coche da Universidade Carnegie Mellon. Carnegie Mellon é unha universidade que, mellor, a moitos de vostedes non lle sona, pero no mundo da computación, e singularmente a inteligencia artificial, é unha das referencias mundiais, non? Bueno, pois este foi o coche que gañou. Un coche que, como poden ver, desde logo era sin conductor porque que non colle dentro. É dicir, é imposible, vai absolutamente petado de cables, de, en fin, computadores, despois por fora sensores, o radar encima, que eso, bueno, parece unha cafeteira, non? 2004. Ese coche, no 2004, o gañador percorreu menos de 12 kilómetros, menos de un 5% da distancia, porque petou contra a mediana da autopista, e ali quedou. Este foi o gañador. Declararon o premio deserto, nunca mellor dito, porque era no Mojave. E bueno, quen podía pensar? Bueno, por certo, os sensores deste coche, salvo dimensión, coste, precisión, bueno, pero do resto, é dicir, radar, sensor láser, cámaras de vídeo, comunicación con satélite, evidentemente. Básicamente, os coches autónomos de hoxe teñen ese tipo de percepción do entorno, moito máis sofisticada, pero, digamos, as modalidades sensoriais que este incorporaba son moi parecidas ás dos coches de hoxe. 2004, 10 anos máis tarde, 10 xa había coches autónomos. Hoxe se poden ver en diversas cidades do mundo. Este, por exemplo, é a... Bueno, estos son de Uber. Son coches Uber. Me parece que son Ford, un tipo de Ford Fusion ou algo así. Non se chaman igual en todos os países, non? É na cidade de Pittsburgh. Empezaron a operar en setembro do ano pasado. E, de feito, aos clientes VIP Uber, digamos, cando piden
taxi tipo X, pois lles mandan este se queren, non? Os coches autónomos en xeral, cando circulan en condicións absolutamente normais, en cidades e sin ningún tipo de ámbito prediseñado ou acondicionado para eses coches, son coches que todavía levan a un conductor humano. Pero é unha cuestión pues de legislativa, de seguros, en fin, para tamén dar tranquilidade aos que se montan. Pero pronto, en poucos anos, se resolven os temas legislativos, os temas de seguros, algúns temas éticos, e se realmente hai a ambición, sobre todo, dos constructores, pero non só, porque aquí están grandes empresas do sector das tecnoloxías de información, Google, Apple tamén se mete, aquí están tamén as que proveen servizos. Uber, lóxicamente, nace como unha plataforma, é unha plataforma de servizos de transporte que hoxe opera xa con coches autónomos, pero fundamentalmente con conductores humanos. O seu modelo de negocio, eu estou convencido de que está apostando a medio prazo por coches plenamente autónomos. Hoxe Uber perde moitos cartos, perde centos de millóns de euros cada ano, que son restituídos por inversores que están inxectando moitos recursos aí. Estou convencido de que están apostando, en definitiva, hasta que teñan absolutamente digitalizado un servizo que hasta hai nada, 2-3 anos, era absolutamente analóxico, en todo. En como se conduce, nos propios automóviles, e desde logo na ausencia de plataformas de guiado, de selección, de atención ao usuario, etc. O sea que é unha digitalización brutal de un sector aparentemente dos máis analóxicos, previsiblemente hai poucos anos, por moito tempo, non? Bueno, non lles vou a falar todo de coches autónomos, pero para que vexan outro caso. Waymo é unha das empresas de Alphabet, que é a matriz de Google. Alphabet sería como Inditex, Google como Zara, este podría ser, eu que sei, Uterpre, de acordo? Bueno, acaban de sacar, isto hai 2 meses nada máis, unha flota de 100 coches que teñen a modo de experimentación en condicións reais, é dicir, que calquera o pode solicitar, isto é por Phoenix, por Arizona, que é basicamente, para que entendan, é o doble de San Francisco, o sea que non estamos falando de estradas concretas, lugares acondicionados, zonas pouco transitadas, estamos falando de condicións absolutamente normais, eu diría que incluso absolutamente estresantes para conductores humanos que hoxe xa están resolvéndose, non diría que a perfección, porque non hai perfección tampouco nas máquinas, pero desde logo en condicións de seguridade con garantías superiores ás de un conductor humano. Hai 3, basicamente, elementos que nos están metendo nunha revolución absolutamente imparable. Un é a potencia de cálculo, que crece de modo exponencial. Así ven sendo durante décadas, e agora lles vou a facer algunha referencia que incluso é moi coñecida, e, por tanto, moitos de vostedes xa coñecerán. Outro elemento que crece de modo exponencial, que é a información. Información que, entre outras cousas, aportamos nos, digamos, a poboación normal. Non falamos de profesionais, de empresas, falamos de todos. Vivimos nun mundo onde cada día nós somos productores de datos, de información, de opinión, que a súa vez pode ser usada polas máquinas non só para ser compartida, consultada, senón para tomar decisións ou incluso condicionar decisións. E o terceiro, bueno, isto se vai a ver ademais todavía máis acelerado coa irrupción do Internet das cousas, é dicir, co feito de que vamos a ter miles e miles de millóns de dispositivos conectados que van a consumir e a proveer información, ademais de resolver ou de servir, digamos, para as súas utilidades orixinais, como pode ser unha bombilla, non? Como o teléfono. O teléfono hoxe o que menos usamos é a parte de teléfono. Decimos, e ademais se pode falar por isto. Pois que ben, non? Pero realmente o seu valor é todo o que ten ao redor.
E o terceiro elemento, recordemos, potencia de cálculo, potencia bruta, brutal. Información, que crece de modo exponencial, e inteligencia máquina, inteligencia artificial. E singularmente, na medida en que vayamos avanzando no que se chama aprendizaxe máquina, é dicir, na capacidade das máquinas de poder aprender, de poder mellorar a súa competencia a medida que interaccionan co medio co que están interaccionando por diseño, vamos a ter cada vez, digamos, un maior crecimento ou un maior impacto do resultado desta combinación. Ben, para darlle só unha idea de como evoluciona, de como está evolucionando, evolucionará a potencia de cálculo, esta é a considerada comúnmente como a primeira computadora electrónica de propósito xeral. Non é certo. Está demostrado que houbo computadoras previas que poden e reciben, de feito, esa singularización. Pero, bueno, é a máis popular, ENIAC. Empezou a funcionar no ano 46, non é exactamente desde un punto de vista da súa arquitectura e do seu funcionamento como as que hoxe temos, porque, entre outras cousas, non era programable, era reconfigurable. Esos cables, que ven todo por aí, como se fora unha centraliña de teléfonos desas que había antes, non? Hai décadas, pois é a forma de reconfigurala. Se enchufan, desenchufan, se conectan distintos módulos e durante horas ou días, en algúns casos, se consigue reconfigurar esa arquitectura para que faga cálculos distintos. Bueno, estive en funcionamento casi 10 anos. Por tanto, ata finais do 1955. Pesaba 27 toneladas, considerando todo, non só o sistema de cálculo, senón refrigeración, bueno, en fin, todo o conxunto, unhas 27 toneladas, e ocupaba un destos duples grandes, casi 170 metros cuadrados. Só 50 anos despois, isto foi desenvolvido na Universidade de Pittsburgh, entón os de Pittsburgh dixeron, bueno, pasaron 50 anos, hai que celebralo, non? O ENIAC, que foi un fito, que facemos? Pois vamos a facer un circuito integrado e a proxectar sobre el todo o ENIAC. Entonces, as 27 toneladas as pasaron, quedémonos na mitade, se lle sacamos a parte de refrigeración, armarios, etc. Pero, bueno, o resto o proxectaron en uns poucos gramos, en un circuito do tamaño dunha moneda de 5 céntimos. Aí temos un dime, 10 céntimos de dólar. Hoxe, isto foi no ano 96, 20 anos despois, a día de hoxe, todo eso se podería proxectar na A que ven aí en esta moneda. Os microprocesadores de hoxe, o que chamamos o cerebro, digamos, o elemento principal, o elemento de cálculo, de procesamento de información de un PC ou de calquera computador, os microprocesadores actuais teñen miles de millóns de ladrillos básicos de transistores que, en definitiva, se combinan para darlles, pues, as súas capacidades. Bueno, puxen un exemplo, pero é que isto está ocurrindo desde que se empezou a diseñar electrónicamente os dispositivos ou elementos de computación e incluso antes. Se pode ver que incluso as máquinas mecánicas e electromecánicas seguiron ao longo de tempo unha evolución de tipo exponencial na súa potencia de cálculo. É dicir, e por resumilo, desde o primeiro microprocesador que desenvolve Intel no ano 71, o 4004, podemos ver como os sucesivos microprocesadores de Intel e de outros fabricantes van incorporando un número de transistores que crece exponencialmente. Aquí vemos que o crecimento é lineal, pero porque fixémonos neste eixe de ordenadas, evoluciona ou varía non linealmente, senón exponencialmente. É dicir, cada marca é un orden de magnitude máis. Bueno, pois isto ven sendo así cada ano e medio, ven sendo de tal modo que cada ano e medio aproximadamente se duplica a potencia de cálculo, a capacidade de almacenamento de memoria, a capacidade de transmisión de información, cada ano e medio. É dicir, cada 5 anos multiplicamos por 10 a potencia de cálculo de un mismo dispositivo, vamos a entender deste modo. Cada 5 anos multiplicamos por 10. E isto, durante décadas, e se prevé que
seguirá durando algún tempo, e ademais seguramente haberá sustitucións tecnolóxicas que permitirán que isto evolucione deste modo ou incluso de un modo máis acelerado. Ben, esta é a revolución tecnolóxica, pero que ocorre? Comparémonos cos seres humanos. E vemos aí como evoluciona o tamaño do cerebro dos homínidos hasta chegar a nós, o Homo sapiens. Nós estamos aquí. Temos un cerebro de uns 1500 centímetros cúbicos, como unha moto potente, E tamén vemos que, sobre todo nos 2 últimos millóns de anos, pois, olle, houve un incremento significativo. Pasamos de uns 500 centímetros cúbicos, algo máis, uns 600 centímetros cúbicos, a 1500. O sea, non estuvo mal. Triplicamos en 2 millóns de anos. É certo, como en moitas cousas da vida, o tamaño non só é o importante. O cerebro máis grande dos seres vivos actuais o ten o cachalote, que pesa como unhas 8 kilos. E desde logo non é máis intelixente que nós. Os elefantes, casi 5 kilos. De acordo? Nin siquiera temos a relación cerebro-masa corporal máis grande entre os seres vivos. Os paxaros pequenos teñen unha relación maior. Por tanto, non é unha cuestión só de tamaño. Tamén, pero é sobre todo de como o noso cerebro está configurado xenéticamente despois de como evoluciona xa no desenvolvemento da nosa vida, non? De como se establecen conexións, en definitiva, de como a través da aprendizaxe, da interacción co medio, etc., pois se vai reconfigurando a mellor. Pero claro, aquí vemos que a evolución dos seres vivos é realmente un proceso tremendamente lento. E, ademais, non ten ningún obxectivo. Nós non somos máis altos ou menos altos porque ese é o obxectivo da evolución. Non corremos máis ou menos porque así está previsto ou é o fin do proceso evolutivo. Non, eso son consecuencias de que si calquera desas cousas é boa, é unha ventaxa competitiva, unha ventaxa evolutiva, tende a consolidarse na especie, senón desaparece. É igual que a auga. Para min o símil o uso moitas veces. A auga dos ríos non ten como fin chegar ao mar. A maior parte chega, pero chega porque hai unha lei da gravidade que fai que obviamente este buscando continuamente pois cotas máis baixas. E por iso, ao final, a maior parte acaba chegando ao mar. Pero non ten ese fin. Os ríos non teñen un fin. Pois ocorre igual coa evolución. De acordo? Entón, estas dúas cousas son moi importantes, porque a nivel sintético, a nivel artificial, a nivel de tecnoloxía, isto non ocorre. Primeiro, nós diseñamos as cousas con un fin. Pode ser mellor ou peor, pero non é o show. Non é un proceso de proba e erro. Ás veces se fai así, en algunha experiencia concreta, pero non é o normal. Temos un fin, e cando diseñamos as máquinas, cando diseñamos o código, cando as aplicamos a un obxectivo, sempre hai un fin. E, por tanto, hai un direccionamento que é moito máis eficaz e eficiente que unha evolución pois ao cho. Pero ademais é tremendamente rápida. É dicir, como estamos vendo, o proceso é de un dinamismo brutal e ademais acelerado, exponencialmente acelerado. Hoxe vivimos nun mundo exponencial. Hai un gurú do management que se chama Diamantis, que el, de feito, non sei se acuñou ese termo, pero predica moito sobre isto. Efectivamente, vivimos nun mundo onde as tecnoloxías da información nos seus parámetros principais crecen exponencialmente. Pero tamén as empresas. Vemos como nunca se crean empresas que acadan dimensións suficientes como para situarse no top 500 mundial en moi poucos anos, cousa que nunca se vira no pasado. E vemos como, ademais, en certos sectores, pois a relación facturación-empregado é tamén brutal, nunca vista hasta ahora en ningún tipo de empresa de ningún sector de actividade. O sea, o mundo se está acelerando en todos os sentidos. E por tanto, sirva de novo o exemplo dos coches autónomos, non podemos decir, no, é que isto tardará 50 anos. Pois o mellor tarda 50, o mellor 70, pero o mellor tarda 20 ou 15. E cando digo isto, digo calquera cousa, casi calquera cousa.
falamos de computación, de forza bruta, de información, vamos a falar de inteligencia artificial. Hai moitas definicións do que é inteligencia artificial. Eu teño unha propia, pero máis que unha definición é unha comparación co mundo da inteligencia natural. Nos, sin acudir a definicións canónicas, somos relativamente capaces de entender, a mellor menos de explicar, pero de entender o que é a inteligencia nos seres vivos, non? Un rato, pois, ten un comportamento autónomo, complexo, en entornos dinámicos, e iso lle permite, pois, escapar de depredadores, buscar comida, relacionarse cos individuos da súa especie, etc. etc. Desde logo, para nós, eso é inteligencia. Un bebé ten unha capacidade de aprendizaxe, é moi dependiente, pouco autónomo, pero a capacidade de aprendizaxe é brutal. En moi poucos meses aprende a andar perfectamente. En algo máis de tempo aprende linguaxe natural, comunicarse, expresarse, entender. Alucinamos cada día con eles, non? Claro, se eso, ademais, co tempo, vai configurando pois, un cerebro suficientemente capaz, podemos chegar a ter un coñecemento moi profundo, sobre todo de temas concretos, especializarnos, avanzar no coñecemento. Bueno, pois está claro que todas esas cousas, autonomía, riqueza de comportamento en entornos dinámicos e complexos, aprendizaxe, coñecemento experto que é ademais aplicado para tomar decisións, son aspectos que asociamos coa inteligencia, verdad? Bueno, pois coa inteligencia artificial exactamente o mismo, e podemos poñer exemplo de todo. Esa autonomía e riqueza de comportamento en entornos dinámicos complexos pode ser un coche autónomo. O é. Aí hai inteligencia. En aprendizaxe lles vou a poñer un exemplo moi simple. 3 en raya, todos sabemos xogar. E seguro que todos sabemos que hai unha forma na que é imposible perder. O sea, hai un método, un algoritmo, un procedimento no que se xogamos así podemos empatar, pero perder nunca. Se eu desenvolvo un programa informático para xogar a 3 en raya codificando ese método, eso non é inteligencia artificial. Aí non hai autonomía, non hai un problema complexo, hai un procedimento moi ben definido, punto. Pero se en lugar de codificar ese método, diseño un programa informático con capacidade de aprender a xogar a 3 en raya, desde non saber hasta xogando reiteradamente contra un contrario, que pode ser outra máquina, unha persoa, aprende a xogar e aprende implícitamente ese algoritmo ou ese método, entonces eso é inteligencia artificial. Metín aprendizaxe na máquina e foi capaz, aínda nun problema moi acotado e moi simple, pero foi capaz de resolvelo de modo autónomo por aprendizaxe propio. E desde logo o tema da competencia en entornos específicos onde se require moito coñecemento, ser capaz de manipular moita información e ser capaz de tomar decisións fundamentadas é o que normalmente xa desde os anos 70 se chaman como sistemas expertos. Estos son programas informáticos que hoxe podemos non ser conscientes de que están por aí, pero están. Se un vai a pedir un crédito a un banco, vai haber un sistema experto de análisis de riscos para a concesión de créditos que non vai a decidir, porque se lle deixa, digamos, a unha persona que en última instancia decida, pero prácticamente vai a tomar a decisión en función de unha serie de parámetros que teñen que ver con se temos un salario ou non, se este estable ou non, que cantidade, se temos un histórico de créditos solicitados, se os devolvimos, se non sei canto, se temos patrimonio para avalar, e ao final, pum, sistemas expertos en medicina, etc. etc. Bueno, pois ao final podemos decir que si no mundo artificial, no mundo do sintético, somos capaces de desenvolver sistemas con alto grado de autonomía, riqueza de comportamento, en entornos dinámicos e complexos, con capacidade de aprendizaxe ou con capacidade de toma de decisións en entornos que requiren un moi completo, sofisticado coñecemento do medio no que operan, eso é inteligencia artificial. De acordo?
e me pasei de raya. Ahora vamos a falar do que fan mellor as máquinas e do que facemos mellor nós todavía. Hai unha lei que se chama Lei de Moravec, porque o enunciou el, que di que de algún modo, o poño a miña maneira para que se entenda mellor, de algún modo máquinas e personas hoxe por hoxe somos relativamente complementarios no noso nivel de competencia en relación aos temas que somos capaces de resolver. As personas somos moi malas en facendo cálculos, en razonamento lóxico. Por qué? Porque evolutivamente non ten ningún interés. Un non se enfrenta a un tigre de dentes de sable e empeza a facer algoritmos, ecuacións diferenciais, sumatorios, ou un razonamento de dicindo, bueno, tendo en conta que o vento ven por aquí, aquí tal, hai gravilla no chan, o tigre aínda está a 500 metros. Hai que ter boa capacidade de percepción, reacción, capacidade de desenvolver instrumentos, armas. Claro, aí, eso sí que son ventaxas competitivas, eso sí que nos salva a vida, nos fai vivir máis, en mellores condicións, ter máis descendencia e propaga, en definitiva, as nosas competencias xenéticas, digamos, na nosa descendencia, por tanto, na especie. Pero o outro non sirve de nada desde un punto de vista evolutivo, e por eso non somos moi malos en ese tipo de cousas. As máquinas non. E ao revés. Nós, desde un punto de vista sensomotor, somos máquinas moi precisas. É verdad que en moitos sentidos nos gañan outros animais, pero desde un punto de vista global estamos realmente moi ben diseñados. Uns máis que outros. Hai algúns privilexiados, outros levamos unha carga de por vida, pero incluso así sobrevivimos. Pero a capacidade de manipular que temos, e por tanto de desenvolver instrumentos, a capacidade da fala, que non a ten ningún outro ser vivo, en fin, ou prácticamente non, e desde logo non como nós. Bueno, eso é moi difícil hoxe nas máquinas. As máquinas todavía son moi incompetentes, non somos capaces todavía de diseñar máquinas con nivel de competencia que nos temos desde un punto de vista locomotor, desde un punto de vista de percepción como interpretación do medio, é dicir, eu entro nesta sala e interpreto todo o que hai aquí. É dicir, recoñezo cada un dos elementos, as vosas caras, o que estades facendo, teño unha boa percepción de distancias, etc. Unha máquina hoxe non é capaz de facer eso. Todavía non. De acordo? Por poñer exemplos do que facemos moi mal en comparación coas máquinas. Isto foi o día que Kasparov, ano maio de 1997, perde un torneo a 6 con unha máquina, un computador de IBM, diseñado o software especificamente para xogar ao xadrez, estaban empatados e na última partida, paf, perde, por tanto gañou a máquina, acabouse. Eu recordo, incluso escribín algo en el Correo Gallego cando eso ocurriu. E recordo algúns titulares da prensa dos medios de comunicación, algúns deles decían pouco menos que isto era, en fin, a hecatombe. O sea, o ser humano absolutamente avasallado pola máquina, a máquina máis inteligente que as persoas, se acabou o mundo, non hai sentido para vivir xa. Pouco menos, de verdad. Vayan á hemeroteca e consulten. Bueno, pois certamente é dos problemas máis simples á hora de resolver. É moito máis difícil construir un robot que teña capacidade locomotora bípeda, con condicións, digamos, para subir peldaños, moverse por entornos irregulares, moitísimo máis difícil que gañar a Kasparov. Moito máis. E máis, o xogo de mesa máis complexo que existe, que se chama o Go, moi popular en Asia, é moito máis complexo que o xadrez. Hai solo días, en maio, unha máquina tamén lle gañou ao que é considerado, se non o campeón do mundo, pero desde logo é o, digamos, o referente. É un chinés de só, deixeme consultar para non, só 19 anos. Torneo a 3. Perdeu 2-0, xa non seguiron. Moi interesante.
cando comenta, na segunda partida, di, porque os analistas fixeron un análise de como, sabedes, non? Analizan como xogan un e outro e despois comentan e tal, e dixeron, na segunda partida, este rapaz, que se chama Kehiu, os primeiros 100 movimentos foron de unha perfección casi absoluta, implacable. De feito, el recoñece, di, iban as cousas tan ben que me emocionei. Me emocionei. Entonces me emocionei e empecé a facer varias xogadas estúpidas. Pum. A máquina non se emocionou. É curioso, ali emocionouse todo o mundo, menos a máquina, porque emocionouse o rapaz e emocionouse un dos diseñadores da máquina que dixo estaba entusiasmado cando vin como iban as cousas, que a máquina, vamos, lle estaba pegando unha panadera, empezoume a latexar o corazón, todo o mundo emocionado, pero a máquina non se emocionou. E, por tanto, el recoñece que esa partida seguro que a perdeu porque esa emoción, en este caso, hai as veces que pode xogar a favor, evidentemente, pero en este caso xogou absolutamente en contra. Anticipou as súas xogadas, non pensou como debía, que a racionalidade, etc. Bueno, pois, xa dixo, vou a volver xa nunca máis máquinas. Volvo a xogar cos meus. Dixo o rapaciño este, que espero que lle quede moita vida no Go. Hai un tema moi interesante, que isto nos pode servir para todo. A máquina xa é imbatible en estas cousas, pero o tándem máquina-ser humano lle gana a máquina. É dicir, un xogador medio, non un maestro do xadrez, co apoio de unha máquina altamente competente no xogo do xadrez, lle gana aos mellores xogadores do mundo. Isto é un tema interesante. Isto nos ten que servir, seguro, non só para os xogos ou para temas de laboratorio, de pesquisa, de investigación, senón que nos ten que servir tamén para ver como diseñamos mellor as máquinas que nos complementen, que nos axuden e non que nos sustitúan, aínda que en moitos casos nos están e nos van a sustituir. Outro, vou ir un poquinho máis rápido, pero aí son cosas que me parece que son moi interesantes, porque hai outro tema que ten que ver precisamente co uso masivo da información e o valor que isto ten, que non é simplemente que teño aí información, pico no Google ou noutro buscador, pan, e máxicamente pois me veñen cousas que teñen relación. É moito máis que eso. É toma de decisións ou condicionamento de opinión precisamente en base a ter acceso a unha información que só as máquinas poden manexar, e nós non. Este é un caso moi interesante. E o tipo tamén. Pero, bueno, non vamos a falar do individuo, falemos do caso. Eleccións de Estados Unidos. Cando todos os medios de comunicación daban perdedor a Trump, porque sabedes que isto tivo idas e vidas, pero xa semanas antes era definitivo, e ademais, xa era unha constante, era unánime. Pois un software deseñado por un hindú nos anos, estou buscando, porque me parece que me pasei unha... Sí, bueno, me pasei, pero mellor, porque non temos moito tempo. No ano 2004, e por tanto xa aplicado as 4 con esta últimas eleccións de Estados Unidos e acertounas todas, ese software dixo o gañador vai a ser Donald Trump. Como o fixo? Analiza redes sociais, analiza a opinión espontánea de a xente a través de Google, a través de YouTube, a través de Twitter, a través de Facebook, e detectou que o estado de opinión favorable a Donald Trump era un 25% superior no mismo momento equivalente de 8 anos atrás con Obama. E dixo, vai a gañar Trump. E gañou. É moi gracioso porque días antes, cando todas as enquisas daban que barría non, pero que iba a gañar Hillary, nun xornal de Galicia, Miguel Anxo Murado, que por certo leo con moita gana e me parece un escritor fantástico, pero foi moi gracioso porque fixo este artigo unha tormenta en un vaso de agua
E leo, porque vostedes de aí non van a ler, as dúas primeiras liñas di: por increíble que parezca, existe una forma de inteligencia en el planeta que dice que Donald Trump ganará las elecciones. Por suerte, se trata de la inteligencia artificial que no suele acertar demasiado en estas cosas. Vale, pois, por suerte, mellor que non acertara, pero acertou. Bueno, hasta aquí, este exemplo é un exemplo de máquinas que leen na rede, que leen no mundo, que leen en internet. Pero tamén hai máquinas que escriben. Este é un exemplo do noso grupo de investigación, un exemplo do CITIOS, que é onde desenvolvemos o noso traballo, o Centro Singular de Investigación e Inteligencia en Tecnoloxía de Información, perdón, da USC. Este é unha páxina que seguro que lle resulta moi familiar, porque se van a Meteo Galicia e queren ver a predicción meteorolóxica de algún concello, este, por exemplo, é Santiago deste domingo, me parece, pois entran ali e lles dá esta información. Son os meteoros que se chaman, é dicir, grado de cobertura do ceo, dirección do vento, temperatura, bueno, unha serie de variables que se obteñen a través de algoritmos moi complexos de predicción meteorolóxica. Hasta maio do 2015, eso se acompañaba de un parágrafo diario escrito por un meteorólogo, pero só para Galicia, só un, que resumía en modo texto, na nosa lingua, o tempo que iba a facer en Galicia nos próximos 3-4 días. Desde maio de 2015, eso se dá diariamente para calquera concello. Entón, calquera concello ten o seu resumo en modo texto. Eso fai un software que se chama Galiweather, que foi desenvolvido no CITIOS e dentro do grupo de sistemas intelixentes. Concretamente, non lles leo porque é a predicción do domingo pasado, por tanto non nos interesa, non? Pero, bueno, botenlle un vistazo, verán como é moi interesante, porque ninguén diría que eso fai unha máquina. De feito, se tuvera que facelo isto os meteorólogos, eu calculei que necesitaríamos 3-4 a tempo completo só para facer estas redaccións diarias de todos os concellos. Inasumible. A tranquilidade é que nós non lle sacamos traballo a ninguén, simplemente fixemos algo que non se faría de outro modo por unha cuestión de custe. Bueno, o software e o traballo de investigación que o soporta o fixo Alejandro, non sei se está por aquí. No, pero está Alberto, que é esta cachola que hai aquí. Este son eu. Por exemplo, as máquinas todavía non o fan ben, recoñecernos así solo pola coronilla, no meu caso xa a pista da T4, pois non é tan fácil, non? Bueno, pois Alberto, sobre todo, eu tamén fomos codirectores de Alejandro, que por certo acaba de levar un premio nacional de BBVA, realmente estamos moi contentos, non? Porque eso demostra que hai magnífica investigación, pero tamén, en moitos casos, investigación que está ao servicio da sociedade. É dicir, xa son millóns de persoas que durante estes 2 anos están recibindo un servicio engadido. Por certo, só hai outro centro de predicción meteorolóxica ou servizo, que é o do Reino Unido, que é o máis importante do mundo, que fai algo parecido a isto. Por tanto, xa lles dixen que fan ben as máquinas e que facemos ben nós e que non fan tan ben as máquinas. Vamos a ver o tema da locomoción. Boston Dynamics é unha... Isto teño que disparar desde aquí. É unha empresa que no ano 2014 comprou Google por uns 500 millóns. É probablemente a empresa, digamos, desde o punto de vista de robótica humanoide, de locomoción bípeda, bueno, ten cuadrúpedos tamén, o que pasa é que non poden ver en YouTube. Eles hasta agora, ademais, fan bastante publicidade e alarde do desenvolvemento tecnolóxico que fan. Mira, facer isto, que un robot poida camiñar por un entorno deste tipo, donde nós mesmos teríamos serias dificultades para manternos de pé, é de unha complexidade brutal. Digamos, isto é o estado do arte da investigación en inteligencia artificial, e non o é
gañarlle a Kasparov ou gañar ao Go. Bueno, hai uns días se anunciou que Boston Dynamics foi vendida por Google a unha empresa xaponesa, SoftBank. Xapón é un país que é líder no mundo da robótica. Particularmente agora están apostando moito por incluso a robótica non só industrial, senón a robótica personal. Xapón no ano 2025, estamos falando dentro de 8 anos, vai a ter un terzo da súa poboación maior de 65 anos. É dos países, senón o que máis lonxevos, con menos índice de natalidade e ainda encima prácticamente non hai inmigración. Por tanto, eles saben que a única forma que teñen de poder atender moitos servizos, particularmente de tipo persoal e tamén de seguir desenvolvéndose industrialmente, é a través desto: robótica, inteligencia artificial, sistemas cada vez máis competentes. Bueno, non vou a poñer todo exemplo, pero aquí podemos ver como efectivamente, de momento, computadoras e seres humanos nos complementamos en moi alta medida. Pero isto, cada vez a distancia se está recortando máis. Se está ampliando en canto a que as máquinas cada vez fan mellor aquelo no que xa nos gañaban, e por tanto a distancia é absolutamente sideral, pero cada vez nos están recortando distancia en aquelo que todavía nós somos bastante mellores a hora de facelo ou de desenvolver. Unha das cousas é precisamente porque as máquinas, os dispositivos, cada vez se sensorizan máis, cada vez hai máis desenvolvemento de, digamos, de código para esos sensores, cada vez hai máis interacción co medio, e desa interacción co medio aprenden os propios diseñadores, pero tamén a través de algoritmos de aprendizaxe os propios dispositivos poden aprender. Que é isto que teño aquí? Distintos tipos de GPS, acelerómetro, barómetro, sensor dactilar, sensor de xiro, sensor xeomagnético... Non sigo. Son todos sensores, pero que teñen en común? O Samsung S8 leva todo eso. Eso de serie. Despois, a través de elementos que se lle poden acoplar, pode incorporar moitos máis. Por tanto, a súa capacidade de interacción co medio é enorme. E iso permite que estes dispositivos cada vez máis podan resolver problemas máis e máis complexos, algúns deles que non resolvemos pero fan mellor, e outros incluso que para nós simplemente é imposible, porque non temos a capacidade de sensores como os que hai aquí, ou non temos a capacidade de procesamento de información coa rapidez coa que poden facer as máquinas. Vou poñer outro exemplo real. No noso grupo houve durante tempo unha liña de robótica móvil que deu frutos moi interesantes e que agora está evolucionando ao que podemos chamar non especificamente robótica, pero sí inteligencia en sistemas móviles e autónomos, de acordo? Bueno, desa liña é de 3 doutores que fixeron a tese en robótica e particularmente no problema de localizar robots móviles en entornos, en interiores, saiu a idea de crear saiu, digamos, unha experiencia, primeiro, podemos decir un know-how todavía inmaduro, pero eles foron desenvolvendo toda unha serie de programas informáticos coa axuda de investigadores do grupo, particularmente Roberto Iglesias e Carlos Vázquez, que si está aquí, coa miña menor axuda, pero tamén, e desenvolveron o que seguro, hoxe é a tecnoloxía líder mundial en localización en interiores a través de móviles. Estamos seguros de que non hai nada mellor no mundo. E a proba é que os propios clientes, grandes empresas todas, non vou a dar nomes, pero grandes corporacións o están, digamos, corroborando, non? Que é o que fai Situng, que é unha spin-off do grupo? Situng, a través dos móviles, permite facer o que o GPS fai no exterior, o que os satélites nos permiten no exterior. E no exterior, a través de satélites, por triangulación, calquera móvil se pode localizar na superficie terrestre. E a partir de aí,
todo un sinfín de servicios geoposicionados, desde guiarme, localizarme, decirme dónde está marketing geoposicionado, infinitos. Bueno, pois eso mismo se pode facer en interiores, pero non cos satélites, porque a sinal do satélite non chega. Entón hai que usar os puntos wifi e hai que complementala con sensores que leva integrado o móvil. Acelerómetro, magnetómetro, non vou a dar detalles desto, pero fusionando toda esa información, Sytun consigue unha precisión en interiores de, sin necesidade de poñer ningún dispositivo hardware externo ou adicional ao que xa hai en prácticamente todos os espazos, desde logo públicos, grandes empresas, etc., que son os puntos wifi. Con eso consigue unha precisión de 2 metros. Bueno, estos son os tres doutores do grupo que agora son emprendedores, empresarios, de acordo? Víctor, Cristina e Adrián. Galicia ten, creo que todavía, o único servizo no mundo de guiado e localización de pacientes e visitantes de hospitais, que precisamente está soportado coa tecnoloxía de Sytun. Se vostedes baixan a app Sigue, poderán, ademais de facer unha cita no Sergas, digamos, en calquera servizo, e que lles asigne un día e un lugar. Chegado ese día e chegado ao hospital correspondente ou ao servizo de atención médica correspondente, o seu móvil lles vai a guiar a través dos pasillos, a través deses labirintos que son os nosos hospitais, hasta o punto específico onde van a ser atendidos. Fíxense se isto é interesante. O Álvaro Cunqueiro, que é o hospital máis moderno de Galicia, probablemente todavía o máis moderno de España, ten 15 kilómetros de pasillos. 15. O sea, como para entrar ali un día, e como non estés moi despabilado, vamos, sales en Navidad, de casualidad, porque, bueno, empezas a ver que poñen o abeto e chamas por teléfono que te perdiches. Bueno, vou a entrar en automatización inteligente. Como a inteligencia artificial, non só, pero particularmente a inteligencia artificial, está cambiando o panorama das ocupacións, das profesións, do traballo, e desde logo como vai a cambiar de un modo absolutamente acelerado. No censo de profesións de Estados Unidos do 1950, un pode ver ali as profesións que estaban catalogadas. Só desapareceu unha, ascensorista, de acordo? Que conste que en algúns países todavía os hai, non en todos os ascensores, pero, por exemplo, en Latinoamérica é relativamente frecuente que en algunhas institucións públicas, etc., pois é unha cuestión, digamos, de crear un emprego non necesario, non? E sustentalo, aínda que sexa un emprego precario. Bueno, que nos di isto? Só desapareceu o ascensorista. Nos di dúas cousas. Unha, non está moi actualizado. Seguro o análise a día de hoxe, eu estou seguro de que xa desapareceu algunha máis, e en poucos anos desaparecerán bastantes das que hai aí. Pero segundo, isto é todavía máis interesante, nos di que realmente non se están automatizando completamente as profesións ou as ocupacións, sino que se automatizan tarefas concretas. De acordo? Unha profesión que se podría automatizar íntegra, e vai a ocurrir pronto, é a de transportista ou a de taxista. É así. Pero hai outras que non. Por exemplo, a miña. Eu son profesor de universidade e está máis ou menos estimado que un 20 ou un 30% do que fago no meu tempo se podría automatizar coa tecnoloxía que existe ou ben comercialmente ou que está absolutamente probada. Se non se fai é porque sigo sendo máis barato que a máquina, por cuestións de tipo sindical, ético, legal, etc., etc. E así en calquera ámbito profesional. Hai estudos moi rigurosos que din que aproximadamente o 47% de todo o que fan os traballadores no mundo sería automatizable. 47%. Insisto, estamos moi lonxe de que eso ocurra en 10, 20 anos e en algúns casos nunca. Eu sempre poño un exemplo que é cando se empezaron a introducir
os lectores de códigos de barras nos supermercados, décadas atrás, xa había tecnoloxía que permitía suprimir a interacción humana no proceso de cobro de produtos nun supermercado. Xa se podían facer supermercados donde un salía co seu carrito e todo, absolutamente todo o que levaba se podía contabilizar, pagar, etc. Por que non se fixo? Non era rendible. Era, e todavía sigue sendo máis barato, ter un mix entre tecnoloxía e persona. Alguén que pasa os produtos por o lector de código de barras e temos unha tecnoloxía tremendamente testada, barata, hiperconfiable, e, sin embargo, a outra, agora xa non, agora a outra xa é barata, e iremos vendo, xa hai supermercados no mundo, ou centros, digamos, de consumo, donde un pode pagar, digamos, pode entrar, coller o que quere, sair, e automáticamente eso se carga na súa tarxeta de crédito, na súa conta, sin ter que ter nin a máis mínima interacción con ningún ser humano. De acordo? Pero insisto, a nivel de ocupacións, máis de 2/3 dos traballos ou das profesións teñen como mínimo un 30% das súas actividades automatizables. Esta é unha máquina china, perdón, unha empresa china. Construye móviles. Se chama Changing Precision Technology Company. Móviles. No ano 2015 decidiron automatizar a planta. Non só a montaxe, almacenamento, transporte de pezas. Tiñan 650 traballadores e pasaron a 60. O resultado é ese. Multiplicaron por 2 veces e media a produción. 250% máis de produción. As máquinas non paran, non se cansan. E a porcentaxe de taras, algunhas mínimas, pero en todo caso de taras na produción con montaxe humano era dun 25%. Moitas desos se recuperaban porque eran temas menores, pero se revisaban, hai unha tara, se corrixe, en outros casos se descartaba porque xa non era interesante reparar ou corrixir a tara. Dun 25 a un 5. E agora están nun segundo nivel de automatización, van a deixar só a 20 operarios, os estrictamente imprescindibles para a cuestión de supervisión, diálogo entre eles, etc. E supoño que para que tamén exista algún xefe e algún subordinado. Pero non, porque os robots non, para iso non sirve. Para iso non sirve. Se está empezando a dar un fenómeno que hai anos ou décadas externalizaron, deslocalizaron, usando o eufemismo, a súa produción. Empresas de Estados Unidos, deslocalizan o de España e mandan a producir a India, a China, a Vietnam. Que ocorre? Eso abarata enormemente os custes. A man de obra aí, as condicións de traballo, etc., non son comparables ás de fabricar en Estados Unidos. Por tanto, veña, fora. Hai precios a pagar, se perde a innovación derivada da fabricación pegada ao deseño, á ideación, á concepción. Eso se perde, aparte de outros problemas, non? Claro, ahora a automatización inteligente permite en moitos casos recuperar a fabricación a costes menores, imbatibles por calquera país do mundo con man de obra humana, con a ventaxe engadida de volver a recuperar produción, control de produción, innovación derivada de ter a planta, digamos, cualificación de profesionais propios. Pois iso é o mundo no que estamos. Este é un exemplo. Este robot é fabricado por unha empresa que se chama Rethink Robot. A montou no 2004 un dos referentes no mundo da robótica. E o robot se chama Baxter. É un robot de montaxe. Son 2 brazos que, lóxicamente, se poden mover simultaneamente, pero de forma independiente. Nós non podemos. Independiente, sí, pero eu non podo estar aquí atornillando non sei que e con este xogando as cartas. De acordo? El sí. Ademais aprende, porque ten un modo
no que un operario pode mover os seus brazos e o sistema reproduce. E creo que xa empezan a aprender por imitación, observando movimentos do entrenador ou de quen lle está aprendendo. Custe a día de hoxe. Se unha empresa quere montar, hai moitas empresas que xa o están incorporando cando necesitan cuestións de manipulación, montaxe, que son, lóxicamente, moi repetitivas. Se unha empresa quere montar robots deste tipo, se calcula que o custe total de montalos, mantelos, adquirilos, etc., conleva, ten un custe equivalente de $4 hora. $4 hora. E baixando. Pois isto salto moi rápido porque non temos tempo, pero só unha mensaxe. Moita xente cree que isto que pon en risco é as persoas que traballan cas mans, é dicir, aquelas persoas que fan labores manuais de modo repetitivo, sistemático. Así se empezou. Eso foi o primeiro paso. Digamos, os robots para soldadura e montaxe en empresas hai décadas que están, cada vez son máis sofisticados, máis baratos, fan máis, teñen máis... Pero eso foi o comezo. Realmente, o tema non é si as capacidades para desenvolver un certo traballo son máis mecánicas ou manuais que cognitivas ou intelectuais. Non. O tema é si son sistematizables, son moi repetitivas, están moi procedimentadas. Da igual se hai que ser titulado superior ou non ter estudos. As máquinas o fan. E se non o fan, o farán pronto. De acordo? Un sistema experto médico ten un nivel de competencia moi superior á media de expertos nese ámbito, á media de especialistas. Claro, hai cousas que non están proyectadas no sistema experto. Interacción co paciente, mirar os ollos, eso todavía ten que apoiarse en seres humanos, nese médico, nese especialista. Pero o que é o proceso de valoración de datos de analítica, de exploración e toma de decisión, diagnóstico, consello terapéutico, etc., en moitos campos, radiólogos. Vamos, hoxe poderíamos sustituir o 90% do seu traballo por máquinas moito máis competentes en observación de imaxes médicas, en definitiva. Por tanto, robots que exploran entornos abertos, sistemas expertos para análise de riscos na banca, ou, o máis difícil todavía, por poñeres un exemplo, sistemas de elaboración de noticias, que xa hai moitos. Associated Press, desde o ano 2004, elabora informes de tipo económico para grandes corporacións, todo automatizado. Un orden de magnitud máis de informes que o que hasta ese momento docenas de, digamos, especialistas en análise económico e elaboración de noticias estaban facendo. E lles podo poñer, pero non vin aquí a poñerlles un tras outro exemplo, creo que ese non é o asunto, non? Dixen que só puxen unha ecuación. Bueno, son dúas, pero é basicamente unha derivada da outra. Este é o PIB per cápita, clásico. O PIB pode ser dun país, dunha rexión, en relación á poboación, o podemos poñer como o PIB en relación ao número de persoas empregadas por persoas empregadas partido por poboación. Perfecto. Unha igualdade incontestable. Eso que nos di? Por que se pon así? Porque di, bueno, se quero aumentar o PIB per cápita, teño que aumentar o número de empregados en relación á poboación, ou o rendemento, digamos, en medidas en unidades de PIB dos empregados, pois máis cualificados, con maior valor engadido do traballo que desenvolven, etc. Isto era hasta ahora. Pero ahora temos un PIB, isto é un invento meu, pero o Banco Interamericano de Desarrollo pediume aí uns meses que escribira un artigo sobre automatización inteligente. Entonces, fixo unha ilusión, a verdad que sí. Puxenme a darlle un pouco ao cráneo, ler máis cousas e tal,
Hai algunhas cousas que aporto aí, unha é esta non é unha gran aportación, é simplemente para evidenciar algo, isto non é o descubrimento do século, pero hai outra que me interesa moito máis que ven xusto despois, e con eso xa remato prácticamente. Claro, agora que ocorre no mundo da automatización inteligente, no mundo das máquinas? Pois que a mesma ecuación, a mesma expresión de antes, o PIB per cápita, bueno, o desagregamos en máis términos, porque quero meter polo medio algo que me invento eu, que é a unidade de emprego. Unidade de emprego, para resumilo, sería como un posto de traballo independientemente de que no desenvolva, persona, máquina ou híbrido. De acordo? Entón, igual, pois moi ben, introducida esa unidade, digo, pois o PIB en relación á poboación é o PIB por unidade de emprego, por unidade de emprego en relación a empregados humanos, por empregados humanos partido por o conxunto da poboación. O último dos termos non o vamos a cambiar. É difícil que poidamos, ao contrario, normalmente tenderá a disminuir. Países como España, onde a poboación se está avellentando, Xapón, etc., pois a porcentaxe de persoas, digamos, desenvolvendo un traballo en relación ao conxunto da poboación, decrece. Non estou falando, ademais de temas de paro, de desemprego, que tamén, porque as máquinas van a provocar desemprego, están facéndose. Pero, bueno, vamos a supoñer que isto non temos moito que facer aquí. Pero, aí sí, unidade de emprego respecto a empregados humanos, eso pode aumentar na medida en que metamos máquinas. PIB en relación á unidade de emprego tamén pode aumentar. Como? Pois facendo máis productivas as unidades de emprego. Como se pode facer? Máis intelixencia nas máquinas. Non só máquinas, non máquinas de soldar, senón máquinas como sistemas expertos, como robots de asistencia personal, etc, etc, etc. É dicir, canta máis intelixencia nas máquinas, maior vai a ser este termo da expresión, e ademais, canta maior cualificación dos empregados humanos tamén. Por tanto, temos dúas formas realmente, e ademais que poden combinarse ben, que é empregados humanos que deixan de facer labores de baixa cualificación, empezan a desenvolver tarefas de acompañamento de máquinas ou tarefas máis de maior valor engadido, en definitiva, e as propias máquinas. Por tanto, a boa nova é esa. Algo que parece de perogrullo, pero que o podemos ver de forma un pouco máis explícita aquí. A boa nova é que podemos seguir aumentando o PIB per cápita. Eso sí, metendo inteligencia nas máquinas e metendo algunhas variables no sistema sobre as que hai que actuar. E con eso prácticamente acabo. Que esta é outra cousa que a mí me parece incluso moito máis importante. Penso que hai tres dimensións ou tres variables que realmente son críticas e o van a ser cada vez máis nesta convivencia armónica persoas-máquinas para que o mundo cada vez sexa máis productivo, sexa mellor, teñamos máis riqueza distribuída, etc, etc. Son educación, adopción de tecnoloxías, quer dicir que as porque un podría dicir, no, pues pasamos das máquinas. Non hai máquinas, ludistas do século XXI. Pois eso é suicida, agora vamos a verlo. E a outra é políticas públicas, pero políticas públicas ben feitas. Feitas pensando en como hai que redistribuir a riqueza, o emprego, como hai, en definitiva, que actuar tamén sobre a educación a través da política pública. Bueno, este que lle chamei cubo da economía digital, en cada eixo, en cada dimensión, se nos poñemos na orixe, significa que este é un mal escenario desde un punto de vista educativo, e en cambio este sería o óptimo. Aquí sería, non hai adopción de tecnoloxías, as tecnoloxías se rexeitan, fora, non quero saber nada de inteligencia, de automatización inteligente, etc. Ou aquí se incorporan, pero de un modo, digamos, non simplemente por imposición externa a outros países que che deslocalizan, digamos, procesos de fabricación, etc., que te someten tecnolóxicamente, senón que ti eres o controlador
da adopción de tecnoloxías. E por último, as políticas públicas, de novo, aquí significaría que estamos desatendendo desde un punto de vista de política pública a realidade da automatización intelixente, e aquí, sin embargo, temos políticas realmente de impacto, de distribución de riqueza, etc. Bueno, que dá? Ese é o peor, ese vértice é o peor de todos. Crise socioeconómica xeralizada, catástrofe. Vamos a ver como algún dos puntos ao mellor lle recorda algún país, que eu non vou a decir. De acordo? Políticas públicas. Efectivamente, hai certas políticas demagóxicas, pero nin hai educación que atenda a esta realidade, nin hai unha adopción de tecnoloxías adecuada para aumentar a produción, o que antes veíamos, o PIB per cápita, etc. Empobrecimento colectivo. Sí, hai certa demagoxia de socialización de recursos, pero empobrecimento colectivo. A mí recórdame algún país isto. Adopción de tecnoloxías e nada máis, destrucción do emprego e aumento de desigualdade. Se hai unha boa adopción de tecnoloxías acompañada de boas políticas públicas, pero non hai unha educación, e a isto me quero referir despois, destrucción de emprego, eso sí, con certas medidas paliativas, que sempre é mellor que o estado anterior. Educación e políticas públicas positivas significa concentración sectorial do emprego. Por exemplo, pois unha hiperconcentración en temas de turismo. De acordo? Ocorriuseme agora. Si hai unha boa educación, pero nada máis, hai emigración e infrautilización do capital humano cualificado. No mellor dos casos hai emigración, porque supón que esos recursos humanos son realmente competitivos, demandados en outros entornos. Entornos poden ser non necesariamente outros países, podemos falar de un nivel máis local. Se hai unha educación adecuada e unha adopción de tecnoloxías adecuada, pero non hai políticas públicas que as acompañen, vamos a crear riqueza, sí, pero con un aumento brutal da desigualdade. É dicir, estas tecnoloxías, a automatización intelixente, se non hai unha actuación, sobre todo, non só, pero sobre todo, guiada por políticas públicas acertadas, o que vai a provocar é un axigantamento da desproporción que hoxe existe entre as grandes riquezas, os grandes patrimonios e o resto, os seres humanos, digamos, normales. E o último, ese sería o punto virtuoso, o vértice virtuoso. Aumento da productividade e equilibrio social. Pois cara aí temos que atender, non? Miren, se a mí me preguntan, este exercicio poden facer vostedes, se me preguntan e me din, oye, supoñamos que teño que prescindir, que só podo elixir unha dimensión na que si vou a facer as cousas ben, pero só unha. Só unha. Supoñamos que escollo a adopción de tecnoloxías. Por tanto, en principio, estaría neste punto de aquí. Pero bueno, si fago algo no resto, me podría mover, en todo caso, neste plano. Se fago o mismo, pero ahora con políticas públicas acertadas, tamén, en función de como faga no resto, pois me movo en calquera punto, tamén nos vértices, lóxicamente, deste plano. E se faigo o propio a nivel de educación neste plano verde. Isto que cada un escolla, pero eu fixen a miña reflexión e dixen, realmente, se a mí me obligan a terme que mover en un desos tres planos, quero estar en este. E este, e este. É dicir, unha vez máis, a variable, o elemento máis importante, máis condicionante do noso futuro para ben e para mal é a educación. Todo o resto, basicamente, son subproductos, son derivados da educación. E en educación non nos estamos facendo nada ben. Antes o falábamos, vou rematando xa, me alonguei un poquinho máis do que esperaba, pero antes o falábamos, mentras esperábamos, comentábamos que o modelo e o sistema educativo que temos en España non está ben pensado para, non só para o mundo que está por vir, que aí xa é nefasto desde o meu punto de vista, e que non está pensado ni siquiera para o mundo que temos agora, pero para o que está por vir
desde logo. Hai moitos que din que, claro, que nos falta máis educación STEM, e por STEM falan de, é o acrónimo das palabras en inglés de ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas. Efectivamente, nos falta eso. Pero cada vez máis as empresas valoran o que se chaman as, digamos, competencias blandas. A mí non me gusta moito o termo, non? Non me gusta nada blando, pero bueno. Básicamente, eu tamén, unha vez escribín algo sobre isto, eu tamén lle chamo STEM, pero aquí o acrónimo significa competencias sociais, competencias técnicas, competencias emocionais e competencias motivacionais. Eso non o cuidamos nada durante todo o proceso educativo. Nada. Eu propuxenlle ao director do centro, do CITIUS, que acuñáramos un lema, que creo que non temos. E iso era 3 Cs, o sea, CITIUS con C ao cubo, que é creatividade, bueno, de feito é curiosidade, creatividade e coñecemento. A curiosidade basicamente é querer saber. A creatividade é querer facer. E o coñecemento podemos dicir que é saber e querer saber. Perdón, saber e saber facer. Isto tiña que ter escrito, non? Para que lles fora máis fácil. Pero bueno, que é o que fai o noso modelo e sistema educativo? Coñecemento. Saber e saber facer. Cada vez máis saber facer tamén, porque se van incorporando, Bolonia é un exemplo claro de incidencia en este sentido, se vai incorporando tamén a necesidade de ter capacidades de execución, de realización, prácticas, e non só acopio de coñecemento, memorización e reproducción. Pero basicamente o noso modelo educativo é saber, memorizar, reproducir, e cada vez máis tamén complementado con saber facer. Certas habilidades de execución. Nada de querer saber e nada de querer facer. Porque querer facer é distinto de saber facer. O querer significa unha vontade, significa un querer emprender, significa un ter non só unha gran idea propia ou allea, senón ter o interés, a constancia, a paixón de levála adiante. Non, eso se pode educar, porque se pode aprender. Logo, se pode aprender, é que é educable. Non o facemos. E nos vai a ir moi mal. Xa nos vai mal, pero nos vai a ir peor. Porque o mundo que ven é un mundo donde saber e saber facer xa o saben facer cada vez máis as máquinas. Aí non somos competitivos. Unha máquina é imbatible desde o punto de vista de saber. De momento están sectorizadas, especializadas. Sistema experto en tal tipo de enfermedade, etc. Pero iso é cuestión de tempo. O volumen de coñecemento, de información, de datos que hai na rede e a capacidade de acceder a información desestructurada casi en tempo real, de forma inmediata. Entón, non seguimos empeñados no mismo, non. Vamos a seguir reforzando aquilo que as máquinas xa fan mellor que nós. Esa é a educación que estamos mantendo. Bueno, agora me estou poñendo un pouco estupendo, pero isto é o que nos vai ocurrir, porque temos a percepción de que non pasa nada, pero eu, que teño como filósofo de cabeceira a El Roto, dice, de momento me he salvado de la reducción de plantilla. De ponedoras me han pasado a caldos. Pois nós estamos así, decimos, ben, que tal che vai? Ben, estou na sección de caldos. Bueno, se hai preguntas, pero apunto 2 temas. Armas bélicas e a superinteligencia. Isto é alucinante. Estamos lonxe todavía. Pero isto non é imposible. Hai quen lle chama... Isto é unha disrupción tecnolóxica. O momento no que as máquinas, de modo xeral, sexan máis competentes que os seres humanos. Ese non é un punto máis. Ese é o punto definitivo. Porque a partir dese momento... Esas máquinas son capaces, de un modo absolutamente acelerado, exponencial, de crear máquinas aínda máis competentes, sin a nosa participación. Hai que lle chama isto a cuarta discontinuidade.
os seres humanos fomos levando lavazadas unha tras de outra, porque nos creíamos inicialmente, vamos, o centro de todo. E resulta que primeiro descubrimos que a Terra non é o centro do sistema solar. De acordo? Primeira leche. Segunda, é que non somos xenuínos na evolución. Descendemos do mono. Algúns máis que outros. Segunda, discontinuidade. Terceira, Freud. Resulta que nos evidencia, despois se constata de múltiples formas, que a maior parte do que facemos é subconsciente. Non temos un control consciente sobre a gran maioría, non só das cuestións como automatizadas, respirar, control de temperatura, non, decisións. E a cuarta é esta, no momento en que a máquina nos supere. Eso pode chegar a ocurrir. De feito, xa hai xente que se empeza a preocupar, o cal é de agradecer colectivamente, non? Por estos temas, empezan a analizar un pouco como deberíamos de actuar. Hai múltiples vías, non? Desde acotar o poder da máquina, por exemplo, unha forma sería non vamos a permitir máquinas que interaccionen de forma autónoma co mundo. Van a ser só oráculos. Entón temos un cortalumes que non teñen capacidade de acción salvo de resposta a consultas. Bueno, outra que parece máis sorprendente sería que no propio deseño da máquina se integren digamos, orientacións motivacionais que a fagan, vou non a resumir dun modo grotesco, per se boas máquinas. E que, por tanto, nunca teñan a tentación de, pola súa propia supervivencia, desenvolvemento, mellora, de machacarnos. Bueno, isto nos pode parecer que estamos, de feito estamos a décadas, con seguridade. Puxen isto, esta sí que é a última, o xuro, porque Stephen Hawking sale de cando en vez nos medios de comunicación dicindo que en 100 anos el sitúa en 100 anos, o cal é moi cómodo, porque é como se eu digo agora, pois, a ver, eu podo vivir, se me cuido, tal, pois a mellor chego ao 2000, non sei, 60. Pois en 60 igual me pasei un pouco. Vale, pero bueno, deixámoslo aí. Pois eu arrisco máis que Stephen Hawking. Eu creo que en 70 anos xa temos máquinas así. Como eu non o vou a ver, ninguén me vai a dicir, oi, que te equivocaches. Pois el di eso, 100 anos, por decir algo. Pero bueno, non é un idiota que non di, É verdad que el non é un experto en inteligencia artificial, pero tamén é verdad que é unha persona que ten a capacidade de analizar como grandes revolucións, tecnoloxías, avance científico está cambiando o mundo e o cambiou, e como está cambiando agora. Puxen isto porque cando el visitou no ano 2008 Santiago, porque se lle concedeu o premio Fonseca de divulgación científica da universidade, sabedes que estuvo unha semana con nos, aquilo foi, vamos, foi un luxo, unha semana en Galicia, non? Firmou no libro de honra da universidade e, lóxicamente, quen escribiu non foi el, foi a súa filla. El deixou isto, que é o seu dedo. Pum, pegaba aí. Bueno, rematei. Sinto que me estendín bastante máis da conta, pero se hai preguntas sobre estos temas, pois eu estaría encantadísimo de... Eu non teño presa, quero dicir, pero vostedes seguramente... Bueno, se hai algunha pregunta, pois ven e se non rematamos. Sí, está aí usted, sí. Hola, Semento. Moi boa a charla e, ao final, incluso é necesario moito máis tempo, pero bueno, o tempo é limitado. Consideras que a primeira poboación inteligente, incluso xestionada con proxecto con máquinas, estará na Lúa? Hai bastante tempo que fomos á Lúa, despois deixamos de ir á Lúa, empezamos a regresar a Marte.
Saturno en moitos sitios, non? Agora parece que no ano 2050 haberá unha poboación instalada ali, haberá un desenvolvemento dunha estrutura intelixente, haberá, parece, porque non mencionaches a impresión 3D, pero que unha boa parte do que imos construir parece que tanto na saúde como na vida, no urbanismo e moitas outras cousas dependerá desta conformación das máquinas 3D. Entón, mencionaches algo do sistema solar, e quería facerche esa consulta, ese comentario de que opinas de que se o mellor imos ser máis intelixentes estando fora do planeta Terra. A ver, se entendín ben varias cousas que me dispara a túa pregunta. Unha, cando fomos á Lúa no ano finais dos 60, eu teño unha foto cos dous fillos meus no Museo do Espacio de Washington, onde está o módulo lunar. Non recordo agora se é de verdade ou é unha réplica, pero desde logo se é unha réplica absolutamente fiel. E tamén se pode ver o computador de a bordo. O computador de a bordo que levaba o módulo luar é aproximadamente 1 millón de veces menos potente e con 1 millón de veces menos memoria que isto. Sei que a túa pregunta non ia por aí, pero para min, se hai un fito na historia da humanidade incomparable a calquera outro, é ese. Como se pode chegar e percorrer casi 350.000 kilómetros nunha cáscara de noz, tendo por apoio, todo o apoio, digamos, electrónico, de computación, etc., unha cousa que é a millonésima parte do que temos aquí. Todo o software que controlaba a operación desde Terra ocupaba 6 megas. Calquera app que te baixas agora, pois para o calquera xoguiño, para xogar nun móvil e tal, é bastante máis grande. Eso sí que é imbatible. Bueno, primeiro tema. Segundo tema, non mencionei a impresión 3D, como non falei de 100.000 cousas máis, porque a impresión 3D non está ligada á inteligencia artificial, en principio. É dicir, é unha tecnoloxía que está tamén cambiando absolutamente o noso mundo cada vez máis, pero non é algo especificamente relacionado coa inteligencia artificial. Terceiro, eu creo, son dos que digo, que creo que sí que hai que investir en ir á Lúa, en ir a Marte, en ir a todas partes, por varios temas. Por exemplo, cando Kennedy decidiu meter o 4% do PIB anual para chegar á Lúa, e chegaron, eso hai xente que considerará que foi un mal gasto. Realmente, toda a tecnoloxía e o avance científico derivado desa acción foi brutal, pero en todos os campos. Campos de sensorización, de telemonitorización, de telecomunicacións. Alucinante. Por tanto, un investimento rentable para a humanidade. Cuarto, xa centrándome na túa pregunta, non sei se entendo ben, porque entendo que ti me dis que si nos desenvolvemos en outros lugares podemos, nós como especie humana, desenvolver unha inteligencia maior. Bueno, coas máquinas, que a túa teoría... Pero eso dá igual que sexa na Lúa ou que sexa aquí. Non, pero si nese momento de 2050 consideras que teremos un desenvolvemento suficiente. A especie humana, se ti colles un recién nacido de hai 5.000 anos, 10.000 anos, e o sitúas nunha familia aquí, non hai diferencia. Dentro de 20 anos fará a súa, 17, 18 anos fará a súa carreira, irá mellor ou peor, bueno, pois é ao revés. Nos colles a calquera de nós recién nacidos e nos sitúas 10.000 anos atrás e seríamos igual delimitados que entonces. É dicir, o noso cerebro, nós como especie, evolucionamos, digamos, adquirimos inteligencia cunha lentitude pasmosa. Inteligencia propia, como un individuo. Outra cosa é a inteligencia colectiva. Aí está o gran cambio. É dicir, a tecnoloxía, o avance científico, como vai construindo, cada un avanzamos sobre os anteriores, claro, este proceso sí que é brutal. A inteligencia colectiva é brutal, pero a inteligencia do individuo apenas evoluciona, porque está marcada por a evolución. Bueno,
hai un matiz a isto, que se sabe, está demostrado científicamente, que o coeficiente de inteligencia ven aumentando significativamente nas últimas décadas. Pero isto non é porque o noso cerebro sexa mellor ahora que hai 50 anos. É simplemente porque aquelo que mide o test de inteligencia son certo tipo de capacidades que a propia educación, o propio entorno no que nos desenvolvemos, mellora, pero digamos que son externalidades, non é o hardware, non é o que traemos de fábrica. Eso non cambia. Por tanto, nos vamos a facer cada vez máis intelixentes por dúas vías. Por inteligencia colectiva, que desto xa falaba o pai de Félix, e por inteligencia máquina. Esa é a forma. Sí, aquí. Me sorprendeu na charla que determinado tipo de destrezas non aparecera. Me parece que se pode recabar información moitísimo máis da que pode recabar calquer ser humano e colectivamente grupos amplios de seres humanos. Se pode analizar esa información, se pode reproducir tarefas mecánicas moito mellor, se pode calcular moitísimo mellor, con máis precisión, con moita máis seguridade, a límites inalcanzables para os suxetos humanos. Pero non apareceron nada sobre as posibilidades de imaginar, hipotetizar. Hipotetizar é posible xenerar novo coñecemento, teorías científicas. Todo eso é posible en este momento? No. Vai ser posible? Sí. Porque eso ten bastante que ver con imaginar. E as posibilidades de imaginar de o que hoxe se chama inteligencia artificial non sei si son viables. Hoxe, a ver, as cousas que a nivel de inteligencia artificial se puderon facer en este terreno son ridículas desde un punto de vista de que son problemas xoguete. É igual que no terreo das emocións. Hoxe se está traballando en temas de, digamos, de empotrar capacidade de empatía emocional nas máquinas, non? Pues, por exemplo, para que interaccionando con un robot este identifique pues, o teu estado de ánimo, que en función de eso pues, teña un tipo de resposta, outra, tal. Pero estos son, digamos, principios moi limitados. No que estás dicindo, precisamente, sí que apareceu, pero non apareceu na parte de educación, da que nos temos que preocupar. É dicir, eu o que decía é, as máquinas hoxe, e por moitísimo tempo, non van a ser competitivas aí. Por tanto, aí é onde nós temos que reforzar a educación. Mirade, hai un caso que a mí me deu moito que pensar. Hai un proxecto en Xapón que dirixe unha investigadora, non recordo o seu nome. Os nomes xaponeses para mí non son fáciles. Pero o proxecto se chama Todai, non Today, senón Todai, tal como escribe, Todai Robot Project, me parece. Bueno, o vou a simplificar na explicación, pero están desenvolvendo un software que resolve as probas de selectividade, o equivalente ás probas de selectividade en Xapón. O nivel de competencia deste software fai que resolvendo as probas reais obtén cualificacións que o sitúan, por exemplo, en matemáticas no 1% mellor das cualificacións dos rapaces e rapazas. De media, creo que máis ou menos no 10% maior. Máis ou menos das 500 e pico universidades privadas de Xapón, entraría este software nas 70 mellores. Que ocorre? Por exemplo, unha das probas consiste en facer unha redacción. Imagínate, pois non sei, a transición en España. Fálame da transición, do papel en fin, dos partidos políticos, Partido Comunista, tal, que hai que redactar. Pois tamén, incluída esa, Que ocorre? E isto non o digo eu. A mí me fixo reflexionar precisamente porque non caera en primeira instancia no tema, xa coñecía algo deste proxecto, pero a propia investigadora dixo:
como estamos formando aos nosos rapaces e rapazas si resulta que o que lles estamos ensinando e pedindo para saber o que saben hai unha máquina que o fai mellor? Nos estamos equivocando completamente. Eso é o que eu quería dicir. O sea, si eu me empeño en que os meus fillos, os meus estudantes, memoricen, fagan unha copio de cifras, de datas, de feitos históricos, de non sei que, vocabulario, bam, redacten máis ou menos, bueno, aí hai unha parte xa mellor. Pero resulta que lles poño unha máquina ao lado e a máquina rise deles. Entonces quere dicir que me estou equivocando en aquilo que lles estou pedindo e aquilo que lles estou enseñando, porque entonces os estou subordinando á máquina. Nos estamos equivocando completamente. Por tanto, douche toda a razón. O sea, o que ti dis aparece, non aparece porque non está, pero tiña que aparecer en educación de personas, non deseño de máquinas, donde eso vamos a tardar, si alguna vez se consigue. Que sí, que non hai ningún límite, non hai un principio de incertidumbre aquí, pero, bueno. Si habíame pedido aquí, sí, aquí habíame pedido primero. Sí, con el permiso del profesor Falguera, vamos a ir un puntito más en el ánimo filosófico. Más allá del ejemplo chusco de que el robot de casa nos cocine al gato, o que incluso nos sustituyan las máquinas a radiólogos y periodistas, ¿qué pasa con el alma humana? ¿Qué tiene que decir la inteligencia artificial? Pues porque mire, hablando de la disrupción, que es el poder de las máquinas y el gobierno de las máquinas, estamos ahí en el punto de corte. Entiendo como alma la dimensión espiritual y, por hacerlo un poco más concreto, del ser humano, la creación literaria de la que hablaban ahora mismo. Pois mira, eu non lle quero faltar o respeto a ninguén, eu digo con absoluta sinceridade, porque o que vou a decir non ten unha demostración científica, pero eu o que penso é que a alma é o mismo, é cerebro, é sistema nervioso, é corpo, é interacción co medio. É dicir, a alma non é algo, non hai unha dualidade. É dicir, ao final, se queres, e por reduccionismo, a alma é hardware. É dicir, ese hardware que nos temos que é húmido, non? Porque donde todo se mistura, digamos, a parte de código e a parte de circuitería. Por tanto, máis alá de un tema de complexidade, pero é igual que se me dis a creatividade, non? É dicir, construir unha teoría científica, romper un ámbito artístico e de pronto crear o cubismo. Joder, pois estamos moi longe disso, claro, tremendamente longe. Menos mal. Sí, tremendamente longe, pero cuidado, non hai límites, en principio, desde logo non son demostrables, límites a avances tamén en ese sentido. Hai xa tempo, hai máquinas que demostran teoremas, hai máquinas que son capaces de interpretar, por exemplo, un caso moi interesante, e ademais a primeira vez que se fixo no mundo, penso, o fixo un investigador español moi reputado, probablemente o máis coñecido que nós temos en inteligencia artificial, que se chama Ramón López de Mantaras, colaborador e membro do Consello Científico do CITIOS, precisamente, para que vexades que nos preocupamos por coller a mellor xente posible para que nos digan se o facemos ben ou mal. Bueno, por Ramón López de Mantaras xa hai ao menos 20 anos desenvolveu un software para improvisar jazz. E entonces ese software funcionaba de tal modo que ti poñías unha peza de jazz e facía un acompañamento improvisando. En parte, leendo, lóxicamente, perfectamente cal era os sonidos distintos que se estaban interpretando, guiado polo coñecemento da música, empotrado polos diseñadores, pero acaban sendo patrones. Facía, bueno, pero sí, pero hai un elemento que ademais para min é a chave de bóveda do avance na inteligencia artificial con mayúsculas: aprendizaxe máquina. Cando ti metes nunha máquina a capacidade non de facer cousas moi sofisticadas, moi complexas, precisamente porque ti introduciche a complexidade ou simplificache a complexidade a hora de introducir na máquina, pero ti eres
o que codifica, o que en definitiva desenvolve hasta a última letra do código. Non, cando ti pos capacidade de aprender en unha máquina, esa máquina a partir de aí mellora se é un aprendizaxe adecuado, se se move nun entorno adecuado, se está ben diseñado o sistema, pero a partir de aí ten, digamos, unha mellora ou un cambio, xa non vamos a decir mellora, ten un cambio no seu comportamento que escapa da codificación do programador ou do investigador, do diseñador. A medida que avancemos en eso, todavía os avances son modestos, aínda que son moi espectaculares. Por exemplo, un programa de unha técnica de aprendizaxe que, por certo, desde un punto de vista de fundamento teórico xa ten décadas, pero agora a potencia brutal das máquinas e a capacidade de acceso a datos está revolucionando esa forma de aprendizaxe, que se chama o Deep Learning. Bueno, pois, unha máquina con técnicas de Deep Learning aprendeu desde cero, a xogar ao xadrez en 72 horas tiña a competencia dun maestro. Volvo a decir, o xadrez é moi simple, é un taboleiro, pezas concretas, dispostas de arranque na mesma posición, movimentos moi limitados, o sea, é un xoguete para unha máquina, para un devorador de números e de cálculos fantásticos, ¿no? Pero aprendeu. Ou, por exemplo, esa mesma técnica, a través de un análise masivo de contidos da BBC, aprendeu a ler os labios mellor que un experto en lectura de labios. E aprendeu. Que ocorre? Que de momento é un aprendizaxe moi dirixido a tarefas moi concretas. Sí, pero isto, chico, así era todo. Hai 100 anos, quen creía que podíamos chegar á Lúa? Julio Verne. Algo máis de 100 anos. O sea que, amiguinho, xa veremos. Bueno, vamos cas dúas últimas preguntas porque senón o vamos a cansar. Eu son incombustible, pero... É preferible emplazalo para outro día, que nos veña outro día ou se deixalo descansar. Pediron lá ao fondo e tamén me pediron aquí. É que non nos dá para todos, así. Digo, vamos, eu por mí encantado. Tedes o meu correo electrónico, eu contesto. Podo tardar un día ou dous. Se alguén lle queda algunha cousa ou ten algunha suxestión, eu encantado. Alá ao fondo. Bueno, antes de nada, moitas gracias, parece moi interesante. E eu o que quería plantear era, bueno, vendo un poquinho de información estes días atrás respecto á actualidade, ¿no? Parece ser que en California están desenvolvendo machine learning ben, parece que en Europa hai corrección de erros en alguna zona, linguaxe natural tamén, como tres patas que apoian moito. E dentro dese contexto internacional, dentro de España, parece ser que Cataluña tamén ten equipos potentes. E como ves a Galicia esta rama de conhecimento a desenvolver dentro da estrategia de crecemento cognitivo? Como ves alguna estrategia aplicable para que teñamos unha relevancia, unha potencialidade? Me falas de investigación en inteligencia artificial. A ver, España ten un bon nivel, relativamente bon. Hai parcelas, por exemplo, do que se chama do gran, porque xa é moi grande, paraugas da inteligencia artificial, como é o que se chama soft computing, ou a computación blanda, donde de feito temos un nivel moi bon, magnífico. Pero eu diría que o nivel de inteligencia artificial está probablemente por riba do nivel medio da ciencia e tecnoloxía deste país, algo por riba. En Galicia non desmerece, aquí hai grupos moi potentes. Eu teño que dicir que o meu o é, e non tanto por min, senón por a xente, algúns deles están aquí. Está Paulo, está Alberto, está Carlos, está... ningún máis, todos menos. Pero bueno, son xente tremendamente competitiva, además preocupada, insisto, non só pola investigación de alto impacto, que se demostra publicando nos mellores lugares, senón por levar esa investigación a mercado, a sociedade, etc. Pero non é o único. Por exemplo, na Coruña, a presidenta da Asociación Española de Inteligencia Artificial é unha profesora, Amparo Alonso, da Universidade da Coruña.
bueno, pues que sexa a presidenta desta asociación a nivel de todo o Estado, pues quere decir que non nos debe estar facendo mal nin ela nin o seu equipo. En Vigo hai xente que traballa no mundo da robótica, eu creo que a moito máis que digno nivel. Bueno, eu diría que en fin, isto non é probablemente o centro mundial de inteligencia artificial, pero en algúns ámbitos estamos na élite, en algunha das líneas de traballo que facemos, seguro. Mira, entón, tiñamos dúas aquí, vamos logo a abusar un pouquiño e... Sí, primeiro atrás, sí. Despois, Bueno, enhorabuena por la charla, muy interesante. Pero la pregunta que tenía yo es, dijiste que está habiendo muchos avances en tecnología, maquinaria y automatización, ¿no? También artificial. Entonces la pregunta es, ¿crees que el nivel de evolución a nivel de mentalidad social y de desarrollo de modelos económicos está avanzando al mismo nivel que la evolución en investigación de todo este sector tecnológico? Magnífica pregunta. Que estudiaste? É que eu son galego, logo che rápido. Acabo de terminar segundo bachiller. Bueno, pues oye, me parece moi acertada. Resposta, non. Para nada. Eu vouche dicir, mira, o que está por vir, o que xa estamos vivindo, pero sobre todo o que se vai a vivir de modo máis acelerado nos próximos 5, 10, 15 anos, efectivamente vai, ou necesariamente, se cambia a forma na que traballamos, na que vivimos, a forma na que percibimos o emprego, os seres humanos, na forma na que temos ocio. Por exemplo, hai un tema, si todo vai razonablemente ben, significará que en moi poucos anos poderemos traballar moito menos, por lo menos o grosso das persoas. E o mundo non está preparado para eso. E incluso, aínda que se fixera políticas públicas acertadas, como dixen, desde un punto de vista, por exemplo, de se hai desempregados, poder dar unha renta básica universal. Por certo, este tema do que se fala agora, eu non opino se é bon ou malo, porque non son un experto nesos temas, non? Pero agora se empeza a falar desta renta básica, parece que é unha novidade absoluta. Hai pouco leín que cando era presidente de Estados Unidos Richard Nixon, estuvo a punto de aprobala, pasou o Congreso, pero no Senado tumboulla o Partido Demócrata porque considerou que a aportación económica ás familias era moi baixa. O sea, non porque estuvera en contra do modelo de renta básica universal. Eso estaba dirixido especialmente á capa máis deprimida da poboación de Estados Unidos. Si eso chega a prosperar, teríamos o país máis desenvolvido da Terra con 5 décadas prácticamente de experiencia en ese tipo de aposta e de compromiso socioeconómico. Bueno, Milton Friedman xa tiña non exactamente isto, pero tiña non sei como lle chamaba, aquí hai economistas, pero o tema de que tuveras unha especie de imposto, de tasa ou imposto negativo sobre o emprego. É dicir, que de algún modo non é como agora que ti hasta certa cantidade non tributas, pero tampouco recibes. Senón que aquí, se ti estabas desempregado, é dicir, empezabas desde un nivel negativo. E, por tanto, se ti tiñas cero ingresos, tiñas o que correspondía por ter unha renta cero, ou se tiñas máis ingresos, pois cada vez menos, pero non sei se me estou explicando, ahora me estou enrollando un pouco, pero a renta empezaba non desde un umbral positivo a retribuir, digamos, a dar, senón que empezaba desde un nivel negativo e, por tanto, podías percibir se non chegabas a ter ingresos. Bueno, todo eso hai que facelo, pero, como decía, non é só un tema económico. Non estamos preparados para non traballar. Nos países desenvolvidos, toda a sociedade e todo xira en torno ao traballo. E eu estou convencido, eu probablemente son un desos casos, pero creo que isto está xeralizado, de que se de pronto a mí me din, no, pero que ti podes vivir e podes ter un nivel de atención sanitaria, de educación, de calidad de vida, de calidad de vida. Pero o traballo ahora son 3 horas a semana.
ou 10 horas a semana. Porque realmente o tipo de traballo onde ti eres rendible é este, e eso é o traballo que complementa as máquinas que xa fan o resto do que ti viñas facendo ou do que hai que facer. Pois eso, de un día para outro, supón unha desestabilización social de proporcións mayúsculas. E non falo de temas económicos, non falo de quedar desempregado ou de non ter con que vivir, falo de non ter que traballar. Pois para todo iso temos que reeducarnos ou educar aos que aínda non están educados. Ninguén prácticamente está pensando nestas cousas. Por tanto, o que ti dis, para min... mira, eu teño un fillo que me vai a rifar por mencionalo, pero empeza a universidade do ano que ven. E o mellor fai a administración e dirección de empresa, está dando unha agora. Entón, lle dixe, mira, se faz eso, ao que te tes que dedicar é a economía da automatización inteligente, porque aí non está nada pensado. Dicir, como rediseñar socioeconómicamente os países para vivir en este novo mundo, nada. Igual hasta me dedico a eso, ¿no? Sí. Bueno, yo siempre, bueno, aparte de darle las gracias de la charla que nos ha dado, yo un poco, pues bueno, pensando que la tecnología avanza por lo que hoy pensamos a lo mejor que futurista, quizá está más adelante, y pensando que las máquinas y el ser humano, pues bueno, como acá dijo, pues bueno, se complementan. Yo hace, creo, varios meses escuché que ya había ciertos trabajos de conexión de lo que es mente, cerebro con máquina y que lo transmitirían a otra persona lejana, o sea, algo así leía de un experimento que habían hecho en Estados Unidos a la costa europea. Ah, bueno, sí, sí. Sí, entonces, vamos a ver, ahí con eso, pero bueno, la tecnología, la investigación irá avanzando. Podría ser una forma de incorporar a la inteligencia artificial la creatividad humana, esos defectos, o bueno, esas defectos, no, esas faltas que en estos momentos se le ven. A ver, hai xa bastante tempo en que, digamos, se está complementando aos seres humanos con certas prótesis, vamos a decir, cada vez máis inteligentes. Por exemplo, algo moi trivial, os implantes cocleares, temas de visión, é dicir, hoxe a través digamos, de circuitos integrados que actúan no fluxo de información desde o nervio óptico ao cerebro, se pode recuperar unha vista moi primaria, de recuperar vista de personas, dependendo do tipo de lesión ou do tipo de incapacidade desde un punto de vista visual que teña, non? E isto cada vez vai a ser máis e máis e máis. O sea que, desde ese punto de vista, non me cabe ninguna dúbida. O tema de comunicación telemática, cerebro a cerebro, a nivel moi básico tamén é posible, porque en definitiva eso é tan simple como ter un receptor de sinal no cerebro dunha persona, conectar eso a internet, mandarlo a outro, que outro reciba algún tipo de estímulo en función dos propios estímulos que está producindo ou recibindo o emisor. Tampouco ten demasiada complicación. Outra cousa distinta é que poidamos, que pensei que era o que te referías, que poidamos trasladar o aprendido, facelo escorpóreo, leválo a unha máquina ou leválo a outra persoa. Por exemplo, eu con Evaristo, que eu aprecio moito. Oye, digo, oye, Evaristo, mira, aquí sabes moito desto, me vas a pasar aquí, entonces... entonces, él... Aí, mira, entre outras cousas, porque non sabemos o que é un pensamento. Hai un investigador español que se chama Rafael Yuste, que está en Estados Unidos, dirixe o proxecto máis importante de lonxe dentro do que é o estudo do cerebro. O proxecto se chama Brain. E Obama se encargou, ademais, apostou moi forte por el, meteu moita pasta aí, o proxecto todavía está pensado para unha década, por lo menos, ¿no? Todavía ten algo de continuidade. Este Rafael Yuste, unha vez de leí unha entrevista e dixo dúas cousas que me chamaron moita atención. Unha, a nivel de coñecemento do cerebro,
do 0 ao 10 estamos nun 3. A mí me sorprendeu gratamente, porque eu pensei que estábamos máis abaixo. Un 3 non está mal. E dixo, eu me daría por satisfeito se despois, isto non dixo el, pero digo, se despois de 1.000 millóns de dólares e 10 anos de traballo de un equipo de centos de investigadores, dixo el, eu me daría por satisfeito se concluíramos este proxecto sabendo o que é un pensamento. Non o que é unha definición abstracta, sino como se construye un pensamento a nivel cerebral. O sea, estamos todavía moi longe. Por exemplo, ás veces se lee ahora isto de decir, no, pues en Wozniak, que este está en Google, fora de serie no mundo da inteligencia artificial, no mundo da tecnoloxía da información en xeral, pero este tamén é moi polémico. Entón, el di que el considera que en pouco tempo, non sei se 20 ou 30 anos, seremos capaces de, digamos, externalizar completamente todo o noso coñecemento e leválo a unha máquina. A mí me costa creerlo, me costa moito creerlo, pero bueno, en fin. Bueno, pois moitas gracias ao Dr. Serén, de verdad, parabéns. Creo que foi un rato moi agradable. Pode resultar para uns preocupante, para outros inquietante e para outros moi esperanzador, ou a mellor unha mezcla un pouco de todo. A vostedes gracias por vir e esperámoslo na próxima, e que sea pronto.